Hola, un saludo muy boas a piques de principiar o partido entre o Coruxo e o Somozas, a piques de principiar o derbi, xusto no momento no que saen os protagonistas de ambos os dous conxuntos para vivir este partido verdadeiramente importante para todos, nesa loita xa agónica que ten o Somozas para salvar a categoría. Que non diría, hai tan só tres semanas, algúns xa o daban pois prácticamente por descendido, e pouco a pouco semella que empeza a cobrar folgos. Conseguiu seis puntos neses tres últimos partidos, dúas victorias e unha derrota. Está un chisco máis preto, aínda a distancia desde logo é considerable. Hai que dicir deste equipo do Coruxo que chega logo dunha derrota, pero dunha derrota desas que non doen. Foi fronte ao líder, fronte a Cultural Leonesa. Segundo se comenta en León, pois foi o mellor equipo que pasou polo Reino de León. Caeu por tres goles a un, dando unha excelente imaxe. E antes dese partido, nos tres anteriores, non coñecera derrota o equipo que adestra Rafa Sáez. Aí estamos co sorteo de campo, sorteo inicial. Vemos a Alberto García e a Roberto Baleato, a carón do árbitro do partido, do trío arbitral do asturiano Eduardo Rodríguez García. Imos coñecer rapidamente os 11 titulares de ambos os dous equipos. Antes saudamos a Álex Couto. Moi boas, Álex. Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, pois o dito, xa todos son finais para os Somozas. O Coruxo moito máis desafogado, lóxicamente. Dous equipos que parece que chegan un bon momento. Sí, o Coruxo non obtivo un premio bon a semana pasada a pesar de bon xogo que desenrolou. E os Somozas, con esa victoria final ante o Izarra de 1-0, pois sigue tendo folgos para seguir aspirando a manter a categoría, e hoxe vai ser un partido de trascendente, non? Aí temos, antes de comezar o encontro, homenaxe a Alberto García, que disputou o seu partido 500 en Segunda División B, nada máis e nada menos, o veterano xogador vigués. Por parte do Coruxo, xogan de inicio, repasámoslos: Alberto Domínguez como porteiro, xogadores de campo Campillo, Pablo García, Alberto García, Rubén y Josu Villar, Pedro Vázquez, Antón de Vicente, Camochu, Fer Beltrán e André Osterholm, o equipo de Rafa Sáez. Por parte da Unión Deportiva Somozas, actúan de inicio o guardameta Molina, acompañando a Cristian, Toni Medina, Pablo, Antonio, Baleato, Pancho, Queco, Pedrosa, Óscar Sielva e Arcaiz. Ese é o 11 inicial de Antonio López Estili, que repite pois os protagonistas que veñen actuando nas últimas xornadas, neses resultados positivos que está conseguindo Somozas. Lembramos, no seu propio campo, aínda non gañara, e conseguiu facelo a pasada semana, ainda que fose de xeito agónico. Ollo esa oportunidade para Osterholm, primeira oportunidade do partido. Chegaba nunha posición aí para facer dano o xogador sueco, e non estivo aí preciso nese remate. Sí, unha primeira toma de contacto co partido, un primeiro susto para os Somozas, que despois dun saque de banda do Barón de Molina, pois non asistou ben no lado contrario. E bueno, vai ser un partido onde o erro penalice moito, sobre todo o aspecto psicolóxico na tensión que vai xogar as Somozas, vai ser un factor importante, e a partir de aí, pois obviamente, o desenvolvemento do partido vai pasar polo grado de confianza que vai acumulando ao longo do paso dos minutos. Imos ir vendo como se desenvolve este derbi. Aí vai xogar de banda o conxunto vigués. Vemos ao fondo a Rafa Sáez, que apostou no 11 titular por primeira vez. Aí temos a Osterholm, un xogador de moitísima calidade, de moitísimo futuro. Este atacante sueco que acaba de recibir a falta. Falta favorable ao conxunto vigués. Vemos a tendencia de Osterholm, dúas xogadas seguidas, indo de fora para dentro, o sea que está xogando a perna cambiada. Veremos a ver que esa vai ser unha tendencia natural. Efectivamente, está actuando de momento na banda contraria, que fixo pasado no último partido diante da Cultural e Deportiva Leonesa, cando saíra contra o remate do primeiro tempo sustituindo o mancado Jorge. Ollo ese balón que buscaba na banda, a carreira de Fernando, non puido chegar a esa posición. Xogará desde a lateral o equipo de Antonio López Estili. Aí está Cristian. Sacou Cristian a peitear aí Arcaiz, de novo metendo a punteira Cristian cara a posición de Queco, que é o que presiona. Non pode chegar a vantaxe para Campillo nestes últimos partidos, actuando
como lateral destro. Ahí a carrera de Josu Villar. Oye, ese balón que le puede quedar a Pedro Vázquez. Dentro de área tentaba profundizar. Será balón desde a lateral favorable equipo de Rafa Sáez. Vemos que o conxunto de Coruxo buscando moita amplitude, cansante moi aberta, tratando de sacar o máximo partido ao espacio. O centro de Pedro, aí a vantaxe de Roberto Baleato, ben ubicado, permitindo despexe, os Barón, finalmente de Pedrosa, o xogador lucense, era o que tentaba controlar, non o puido facer, de novo desde lateral, jogando equipo local, Campillo, vai recuperar Queco, aí está pisando o balón Queco, con calidade, deixando cara atrás, Óscar Sielva, incorporación neste mercado invernal, unha das incorporacións, mellor dito, do conxunto somocense. Estamos vendo no partido de hoxe o Gardameta Molina, que disputa o seu segundo encontro. O Gardameta que chegou logo da marcha de Mandalúniz, a fichaxe de Mandalúniz polo Mérida. Carlos Molina que chega procedente do Eldense. O último clasificado do grupo terceiro, o último clasificado do grupo primeiro. Pero bueno, un Eldense que vive un drama. Sí, unha situación agónica con moitísimos problemas o histórico equipo de Elda, de Alacante. Balón de banda que vai favorecer ao Coruxo con calma. Fixo na previa Rafa Sáez que era un partido para non ter presa, para madurar, para non precipitarse, para non confiarse tendo en conta a situación clasificatoria do rival. Aí estaba Queco que tentaba levar ese balón aí rodeado por dous xogadores. Boa axuda de Josu Villar, buscaba o desplazamento cara a posición de Osterholm, non puido chegar, o balón quedouse un chisco curto. Será de novo saque de banda, chegándonos ao minuto 5 da primeira metade. Empate a cero polo de agora no derbi. Cerramos o Coruxo, oitavo clasificado con 32 puntos, está a 10 da fase de ascenso, con 8 de vantaxe sobre o posto de promoción de permanencia, é dicir, nunha situación extremadamente tranquila. O objetivo máis inmediato é esa praza da Copa do Rei, que ten o Lealtad de Villaviciosa, a tan só 4 puntos. Sí, además consolidando un estilo de xogo moi atractivo, moi atraente, con moito respeto á xestión do balón e dándolle protagonismo aos xogadores a nivel individual con soltura, ¿no? Se lleve un equipo que está traballado e que busca pois optimizar tanto o xogo colectivo como o desenvolvimento individual dos xogadores no momento que faga falta, ¿no? Como vemos agora Campillo, libre, solto, sí. Pola banda dereita, un xogador que recupera a posición na que se formou no Celta B, xusto con Rafa Sáez, ademais, e que volta a unhos orixes onde realmente son posicións moi coñecidas e onde se sente cómodo, ¿no? Esa penso que é a característica principal deste Coruxo neste intre da temporada, a comodidade que se sinten os xogadores e a solvencia na que están a resolver os problemas durante o partido. Con máis confianza, lógicamente, nestas últimas 4 xornadas, lembramos que a marxe desas 4 xornadas, as 6 anteriores foran moi malas para o equipo de Rafa Sáez, nas que non conseguira sumar ni unha súa vitoria. Pero bueno, esta é cuestión de rachas, cuestión de series. E agora mesmo, malia a derrota da pasada semana, está nun bom momento o equipo vigués. Olle a recuperación de Queco. Aí tentaba avanzar metros Pancho, enviaba cara Pedrosa, protexendo Rubén. Atrás Alberto Domínguez, que golpea o salto no centro do campo favorable aos Somozas, poñendo aí intensidade o equipo somocense. Foise o chan Pedrosa, roubou o balón a Rubén, sen falta, ollo que segue a situación de perigo. Óscar Sielva abrindo cara a banda e pode encarar Cristian dentro da área, centro de Cristian, golpeou nun defensor, segue o perigo. Arcaiz tentaba levar o balón, Arcaiz Ruiz, finalmente perdeu por línea de fondo. Esta é unha das fortalezas do Somoza, ¿no? Buscar o xogo aberto por bandas, darlle protagonismo a Arcaiz e os desdoblamentos de Cristian. Imos ver se Pancho pola banda esquerda tamén vai ter ese nivel de dinamismo que habitualmente amos a Arcaiz. E por dentro, pois, aproveitamento de espacios tanto de Pedrosa, buscando pases en profundidade como saindo de cara, e as evolucións de Queco, que está xogando por, pois, de certa maneira, con moita máis liberdade. Os asustes que poida facer neste caso, pois, Óscar Sielva, que é un xogador moito máis técnico, moito máis de dar o pase final, ¿no? Agora que vai chegar a Rubén, non se problemas diante da presión de Queco, aí con calidade un veterano xogador santiagués, buscando no centro do campo a Camocho, que retrasaba moito a súa posición, consegue control finalmente, deixou cara atrás
Fernando Beltrán. Banda izquierda, Pablo García. Cara Carreira ahí, no podía llegar. Y Josu Villar. El balón que llegó a los dominios. Ese garrameta do que falábamos de Carlos Molina. Y ambos los dos conjuntos intentando sacar el balón llegado en la iniciación. Tendo un control do seu a partir esa desde los inicios do seu ataque. E a partir de que entran no, no espacio en donde o rival está posicionado, pues obviamente van a tener que cambiar o ritmo e empezar a incrementar a súa creatividade e, sobre todo, as interrelacións entre os xogadores. Nos vemos que Cristian está a ter unha tendencia a avanzar. Hai que ver tamén que o Coruxo se lle mandou dos balos a súa espalda. Ollo, oportunidade para os Somozas dentro da área. Pode chegar o gol. Apareceu Alberto diante de Pedrosa. Excelente a saída. En todo parte de un saque de banda, como te gaña partida Pedrosa, en este caso Alberto García, en este minuto 9 de partido. Chega a primeira oportunidade, a ocasión de Pedrosa, salvou Alberto. Ollo lanzamento desde o recanto, remate. A primeira acción non puido recoller ninguén na xogada seguinte. A primeira advertencia da Unión Deportiva Somozas. Sí, un aproveitamento dun saque de banda, todo máis estilo Benito Floro, non? E a partir de aí, pois, unha acción de aproveitamento do espacio libre, de haber desequilibrado a defensa. Vimos como Rubén tivo que facer o axuste a Alberto, e a partir de aí, pois, sacado unha eficacia que foi un saque de esquina. Aí chegou a primeira oportunidade para o equipo somocense. Lembramos, no encontro da primeira volta, resultado final, empate a un, marcara Artabe, todo que xa non pertence a disciplina do Somozas. Empatou na segunda metade Quique Cubas, no centro. Aí recollendo Pedro Vázquez, diante del Toni Medina. Colleu Pedro Vázquez, dentro aí, oportunidade agora para o Coruxo. Foise o Chano Gardameta. E tentou sorprender polo pau curto Pedro Vázquez. E o balón que golpea contra o exterior do poste. É unha xogada moi interesante porque aí Fer lle fixe unha parede extraordinaria, vendo que non había cobertura por parte de Antonio. Sacou de posición a Baleato. Fixeron un 2-2 en donde Pedro Vázquez, pois, superou en velocidade a Medina. E atopouse con unha situación de ventaxa porque non había resposta defensiva a ese desaxuste. Guardameta venceuse aí nesa ocasión, buscou a sorpresa polo pau curto nunha acción que recorda o gol que conseguiu Josu neste mesmo escenario no derbi entre o Coruxo e o Pontevedra. Saltaba Camocho, coa testa tocou Pedro Vázquez, ollo recibindo de novo dianteiro asturiano. Bou pase rápido aí de Campillo. Creo que está Carón de novo de Camocho, centro que busca Campillo. Había posición de remate, creo que era posición correcta de Josu Villar. A presión agora de Osterhorn. O guardameta Molina. Bueno, pouco a pouco intercambio de golpes entre ambos os dous equipos. Sí, pero erro, dixemos que penalizaba. En este caso, un erro de marcase de Pablo. En este caso, sobre todo, unha dúbida porque tiña dous xogadores. O dianteiro centro, bueno, o xogador que estaba ocupando a posición de dianteiro centro, André, que lle viña pola espalda sin axuda. E aí dubidou e provocou, pois, que houvese esa situación de perigo. O Pancho abriu cara a banda destra. Oye, por aí pode chegar unha nova oportunidade. A diagonal era de Pedrosa. Tiña quizá un mellor apoio en Arcaiz. Trabucouse o lucense. Agora o ataque rapidísimo. Coruxo dentro da área xa. Pedro Vázquez de novo perfilándose cara o disparo. Aquí ven Antonio. Que rapidez aí no xiro ao central coruñés. Pois ben, Antonio, porque pretendeu non coller a contrapé e a partir de aí, pois, tivo unha reacción inteligente e oportuna, non? Estamos a ver que o Coruxo está a buscar as espaldas dos laterais, tanto de Molina como de Cristian, para provocar as saídas dun central e o aporte dos xogadores da segunda línea que se vayan ao remate, non? Estamos a ver que de momento non están a ter éxito, pero están provocando situacións de perigo. Provocando aí desaxustes defensivos. Neste caso, Antonio estivo fantástico para evitar unha ocasión que podía ser moi clara. De novo, Pedro, insistindo unha vez máis.
altísimo Perigo, que está elevando o xogador vigués. E vemos unha vez máis que non saen os centrais nin os mediocentros a facer cobertura a Molina. Neste caso, pois, era o número 10, Óscar Silva, quen estaba tentando facer a axuda, e os centrais moi metidos na área pequena. Fernando Campillo, Fer Beltrán, o que busca o centro pasado, chegaba a Osterhorn, houve aí empurrón do sueco, falta, xogada xa invalidada. Con fin aí a un par de minutos de acoso de chegadas do equipo de Rafa Sáez. Imos ver como van resolvendo esta situación, porque están forzando tanto con André pola banda esquerda como con Pedro pola banda dereita situacións de un parón cos laterais, vendo que as axudas non están chegando a tempo, porque están forzando as axudas ben co interior, ben co medio centro, Baleato, e se non chegan a tempo, obviamente van a provocar desaxustes, porque os dous centrais están quedando marcando na... moi perto do punto de penalti. Pois hai un espacio vital aí que van a ver que... vai a ver que sustalo correctamente. Saque de porta para os Somozas. Golpeou Molina buscando a Toni Medina. Este con Pancho. Puso a defensa, xogará desde a lateral o equipo de Stili. Toni Medina, o lateral... Canario, outra das incorporacións do mercado invernal. Viu a baixa da que falábamos anteriormente de Ander Artabe. Chegámonos pouco a pouco, cuarto de hora desta primeira metade. Xa cousas que contar con achegamentos perigosos de ambos os dous equipos. Estaba a xogar Pedrosa, o fixo ben, recuperou a defensa do Coruxo, desplazamento longo de Alberto García e a vantaxe de Cristian, tocou coa testa Cristian, ollo que lle pode chegar ese coiro a Osterhorn, tentaba baixar de primeira, non consegue, bueno, que golpetazo levou agora André Osterhorn esa pugna con Pablo. Golpe fuerte, non se protexeu e Pablo, pois, tuvo con certa contundencia, pero sin intención de lastimar, obviamente. Tremendo golpe que levou André Osterhorn. Esa xogada na que foron con todos, ambos os dous, pero comecía a Escouto. Entonces, hai que protexerse. En este caso, levou a peor parte a das recentes incorporacións do Coruxo. Duas boas fichaxes, a de André Osterhorn e a de Rubén González. Vemos que ambos os dous conxuntos que presentan dúas formacións diferentes, o Coruxo un 4-2-3-1, mentras que o Somozas é un 4-1-4-1. Nese centro de campo acomodan cinco centrocampistas ambos os dous conxuntos, pero dispostos de diferente xeito, o que provoca pois que ofensivamente e defensivamente se produzan situacións puntuais de desarrenso que teñan que facer movimentos concretos, sobre todo nos Somozas, para igualar a incorporación de efectivos, ¿no? E ambos os dous conxuntos están tentando sacar o máximo partido ás bandas, a amplitude do terreo de xogo, para tamén deixar espacios interiores con que sorprender. Veremos a ver se o acaban. Iremoslo vendo. Momento, hasta 6 minutos de partido neste derbi. Sen novidades no tabuleiro de marcas. Xogando Baleato. A presenza prácticamente entre os centrais permitelles abrirse moito cara as bandas, tanto a Antonio como a Rubén, e posibilitar tamén a subida dos laterais. Aí recibe Pedrosa, apoio de Medina, vai recibir finalmente Medina, ofrécese de novo Dani Pedrosa, aí está o xogador lucense, o centro que busca Pedrosa, aparece Alberto Domínguez, lanzamento despois, completando a xogada ofensiva de Óscar Silva. Moi desviado esta acción boa. Banda esquerda, dos Somozas. Obrigou a intervención do guardameta santiagués do Coruxo. Eso, a limpa, además, que nace pues, dunha iniciación, como dixiste antes, moi ben elaborada, con unha ala volpiana básica, non? Con dous centras moi abertos, Baleato medio centro incorporándose a última línea, cos laterais moi abertos, tamén xenerando amplitude. Aproveitaron o espacio interior, o desmarque de ruptura de Pedrosa e a búsqueda de unha finalización que Alberto pois, evitou. O centro era de Cristian, directamente as mans, Malio Bote de Alberto Domínguez, tenta sair rápido Coruxo, Pedro Vázquez cara a incorporación, cara a carreira de Antón de Vicente. Pedro,
Echegar Medina. É a segunda vez que a Somoza sai ben da presión do Coruxo. O Coruxo desordéase moito cada vez que quere facer igualar efectivos un para un na presión, e a partir de aí o Somoza, pois, a través de paredes, foi quen de ir saindo ata tres cuartos de gol. Aí tenta presionar, tenta avanzar liñas o conxunto somocense. O golpeo de Alberto Domínguez, buscaba ese salto Camocho. Pedro Vázquez con Josu Villar. Rubén, desplazamento de Rubén. Banda esquerda, Pedro García, que Pablo García, me lo dice, le tocaba coa testa. Pedro García e dos Somozas, hoxe na suplencia. Vemos que os dos equipos están tendo un trato moi correcto co balón, buscando triangular, buscando mover o balón para tentar ir superando líneas e aproveitando os espacios libres. O que pasa é que o sistema defensivo de ambos os conxuntos está sendo operativo e eficiente. Aí está Pedro Vázquez baixando o balón con calidade, con moita mobilidade, agora máis metido cara ao centro, abrindo o espazo, tentaba para Campillo, que señalaba que podía cometer falta, non indicou o árbitro. O Coiro impacta en Fernando Beltrán, no ex do Choco. Xogará de novo desde o lateral o equipo de Stili, achegándonos pouco a pouco a ese minuto 20 da primeira metade. Pancho con Queco, deixa ben Queco cara Dani Pedrosa, a ver se tardaba alguna incorporación por banda. Meter unha carreira aí tremenda Cristian, pero non pude chegar. Regalou o espacio Arcais, non? Para deixar precisamente toda a banda para Cristian, pero o punto de partida de Cristian foi moi alonxado da xogada. Retrasado. Non pude chegar a ese bo balón, a esa boa xogada trenzada por parte da Unión Deportiva Somozas. Máxima igualdade que estamos vivindo neste partido. Este estadio do Abao, no que o Coruxo tan só perdeu un encontro, no que vai de temporada. Foi diante da Cultural e Deportiva Leonesa, diante do líder, o pasado 17 de setembro. Por lo cal estamos falando xa de moitos meses, de 5 meses en coñecer a derrota como local. Ollo Asperholm, chegando a línea de fondo. Aí non pude levar o balón diante de Pablo. Tercer saque de banda, pedía unha posible falta Pablo, o árbitro non a considerou como tal. Saque de banda pro Coruxo. André Osterhorn, André del Cristian, buscando ese centro Pablo García. Botesta Sielva, e agora o envío vai chegar directamente as mans do guardameta Carlos Molina. Guardameta de 25 anos, nado en Cartaxena, xogou no equipo da súa localidade, no Cartaxena, no La Olla Lorca, e tamén no Real Murcia, máis do Eldense, lóxicamente, desde o que chega. Está o saque de banda, buscando Arcaiz, a vantaxe era de Rubén, agora quen salta é Camocho, Josu Villar, adiantando o balón para a carreira de Fernando Beltrán, nesa pugna con Pablo. Agora si houbo falta, será o árbitro que ese ombreiro que mete aí Fernando. E Pablo moi atento a facer as coberturas a Cristian cada vez que sube. Vemos que o Coruxo identifica moi ben o momento en que o lateral sube para a partir desde aí buscarlle ese espacio libre. É moi atento Pablo, que sempre chega moito antes que Baleato, que non pode ser tan exixido todo o longo do ancho do campo, porque evidentemente ten unha operatividade mínima, non? É que pode estar nun sitio a ver. Entón, a partir desde aí, os sistemas defensivos teñen que ser un poquinho máis solidarios. Ese é o que está facendo, polo de agora, o equipo de Stili, tal e como podemos comprobar nesa última xogada. Tentaba tocar aí co calcaño Pedro Vázquez, será saque de banda, de novo favorable. O equipo que viste de verde. O grande reto é superar líneas. Estamos a ver que os dous equipos están a replegar ben, están a facer ben as axudas defensivas, cada un do seu xeito, que os seus matices, que os seus espacios que relegan, os espacios que ponderan.
pero bueno, estamos identificando claramente las particularidades de ambos los dos equipos, y para nada estamos a ver la diferencia en la clasificación, que es un dato importante cara a Somozas. Sí, sí, para nada. Igualdad de polo de agora, total y absoluta. Tampoco se agardaba otra cosa, teniendo en cuenta, pues, que Somozas, hoxe por hoxe, pues, está a un nivel mayor que en jornadas precedentes. Oye, golpeo de esa falta, Antón de Vicente, quédase curto, vaya a llegar de nuevo o coiro xogador vigués, ex da Unión Deportiva Somozas. Oye, Ostrojón, cañó ese balón, o lanzamento directamente a mans de Molina. La primera exigencia del partido de Molina, muy atento y con muchos refresos. Ganó a partida ahí Osterholm a Silva. Osterholm, a poco que se aclimate y se acomode, empecé a sentir o día a día do trabajo que pasen las semanas, puede ser un jugador muy, muy importante que inclusive sea Coruxo un punto de partida para una carrera elevada, digamos. Es muy probable. Lo que reflectiu Rafa Sáez, nos contou hai unhas semanas que nos tivo con nos como un xogo, e dixemos a pasada semana na retransmisión frente a Cultura Deportiva de Mesa, traer un xogador de superior categoría, pero lógicamente hai que pagar esa viaxe da adaptación, pero ese xogador é capaz de afacerse a xiña a esta nova competición, é a súa primeira experiencia fora de Suecia. Bueno, aparte que a segunda vez en una categoría sinxela y o Coruxo... Pues, oye, envío, perdón, Alex, o lanzamento de Sendeixala caer de Camocho, perdeuse por riba da portería de Molina. Bueno, decíamos que Coruxo, tal y como está con la clasificación, seguramente sea o foro idóneo para que él pues desenrole las mejores particularidades que tengo como futbolista. Digamos, además, que trocó ahora a su posición con Pedro. Oster por banda derecha. Pedro Vázquez, que fixo moito dan nos minutos iniciais por esa banda, pois é a zurra. Vemos que Keiko silenciosamente vai recollendo todos esos balóns que van quedando polo aire baixo, se intenta xogar. Parece que está aí pasando pola zoa, pero está se facendo con moitísimos balóns e tentando pois darlle continuidade ao xogo, que é a base fundamental que ten que ter un centrocampista. 25 da primeira metade no derbi, marcador inicial, Coruxo 0, Somozas 0. Xogando Coruxo. Oye, incorporación de Pablo García dentro da área, pode buscar posición pro centro. Aí estaba a tentativa de Pablo, agora é Pedro Vázquez. Centro de Pedro Vázquez, Ostrojón alto. Que oportunidade acaba de ter o Coruxo. Tocou aí levemente un defensor, non pide complicar un chisco remate ao xogador sueco. Sí, e oio os movimentos que están tendo tanto Pedro Vázquez como Ostrojón, porque sempre se sitúan entre central e lateral. Fan dudar ao lateral de pecharse, o central moitas veces non o ve porque ten a súa espalda, como pasou nesta xogada. E son situacións que xa se foron recurrentes en dúas ou tres ocasións ao longo do partido, que están a provocar cento quebranto na defensa dos Somozas. Aí presionaba Camocho, xeneloso esforzo do xogador asturiano. Xogará de banda Unión Deportiva Somozas. Pode facerse con ese balón no centro do campo. Os últimos intres está sentindo máis cómodo o Coruxo. Campillo, trabúcase aí no golpeo. Lamentábase o xogador vigués, o ex do Pontevedra, entre outros equipos. Mal golpeo directamente fora. Neste caso, o xogador sueco regaloulle todo o flanco dereito. A partir de aí, pois, penso que precipitouse un pouco porque tiña moito espacio para progresar Campillo en este caso. O saque de porta que vai favorecer a Unión Deportiva Somozas, buscaba o guardameta Molina a posición de Pedrosa, non pido controlar Pedrosa, volve a recuperar o Coruxo. Pedro Vázquez con Josu Villar. Saque de banda para o Coruxo. Moi inclinado o partido cara o sector esquerdo do Coruxo, moitos xogadores do Somozas tentando facer axudas e moito espacio libre, moitos xogadores libres neste flanco dereito. Como estamos a ver agora? Aí insiste por esa zona. Fantástico Ostrojón con
Antón de Vicento, centro de Antón, caeu ahí, chegaba, creo que era Josu Villaro que chegaba para a posición de remate, non puido recoller, foise o césped, se meña que non existiu absolutamente nada, tampouco houve protestas por parte do xogador do Coruxo, golpea Osterhorn, volve a chegar o balón o equipo de Rafa Saiz, agora sí, dominando claramente a posesión, indo dunha banda a outra, Alex. Sí, vemos como toda unha línea defensiva de axudas tentando pechar os espacios máis inmediatos, pero ollo con isto, xa estamos avisando, os cambios de orientación do Coruxo ao lado débil, digamos, ao lado contrario, están provocando situacións de dificultade defensiva para os Somozas. Un novo centro e unha nova aparición aí de André Osterhorn, que lle gañou a partida por alto a Toni Medina, aínda que era demasiado lonxe para conectar un bo remate coa testa. Toca agora Antonio, cara ao seu guardameta. Está o golpeo de Carlos Molina. Salta Pedrosa, co peito Pedrosa, recolle ese balón Osterhorn, aí falta. Pero Osterhorn pedindo pois a lei da ventaxa, porque sí, saíuse de tres, un regate moi ben executado e con toda a ventaxa. Aí, pois, trabucou o seu árbitro, Rodríguez García, o asturiano, xa que puido deixar continuar a xogada. Aí o centro, golpeou en Óscar Sielva, golpeou no césped de Dani Pedrosa, segue a carga o Coruxo, a posibilidad de centro, aí está Pablo García, Pedro Vázquez deixaba pasar ese balón, agardaba Josu Villar. E o Somoza solapando prácticamente a todos os xogadores nunha súa línea, véndose forzado a replegarse polo empuxe do Coruxo e con moita necesidade de tentar de sacar un balón xogado para desempolvar un pouquinho toda esa presión que está a ter por parte do equipo Vigués. Aí temos a Dani con problemas físicos, observado polo seu banco para ver se pode continuar no terreo de xogo. A piques de cumprir a media hora desta primeira metade. Sen goles, pero pasaron xa cousas. Oportunidades para os dous equipos e uns últimos minutos de dominio do equipo local. Sí, por uso nos últimos 5 ou 10 minutos está por evitar esa presenza constante no campo dos Somozas, e os Somozas non é quen de sacarse de enriba esa intensidade ofensiva do Coruxo. Se pase que buscaba Medina, la complicado, atento Rubén González, segue presionando Pancho, que pode facerse con ese balón nesa situación os Somozas, sai ben o Coruxo. E botase un poquinho en falta o aporte de Pancho, non? Polo banda dereita, sí. Cristian e Arcaiz están tendo certa presencia, pero a banda esquerda de Molina e de Pancho en concreto non tivo oportunidade de que o xogo flúa por aí e daría a posibilidade de poder facer situacións de un para un con Campillo. No momento, pois sí, está desequilibrado ese aspecto, facendo máis dano pola banda dereita o equipo de Stili, aí insistindo unha vez máis, podía levar ese coiro Arcaiz, chegaba Cristian a loita con Osterholm. Cristian deixa cara atrás, Arcaiz Ruiz o tocou o pamplonés, a ver se pode gañar ese balón Queco, posición pro centro de Queco, directamente fora, non se tocou en alguén, no caso imprimiulle demasiada violencia a ese centro, fuese directamente, sacará o Coruxo. Vemos que ambos os dois conxuntos moi solidarios defensivamente, con moitos aportes de xogadores para desenrolar o traballo defensivo, e Queco sacando partido a pasaba por ali. Sí. E recollendo eses balóns o xogador lucense, que lle está dando confianza nestas últimas xornadas. Stili xogaba Osterhorn de novo, cambiando a súa posición de banda con Pedro. Vemos un detalle: cada vez que Osterhorn parte da banda esquerda cara dentro, obriga a Baleato e a Pablo a caer a seu espacio, e Camocho moi inteligentemente cae facendo un desmarque en profundidade, un desmarque de ruptura cara a esa mesma banda para xuntar os centrais e deixar todo o flanco dereito libre. Está André Osterhorn, non puido superar o seu oponente, e a Cristian
Ven, no trabajo defensivo, xogando co seu guardameta con Carlos Molina. Ahí recibe Antonio. Minuto 33 de esta primera mitad. Desplazamiento longo de Antonio. Ahí no hay absolutamente ninguém do seu equipo. Toda vantaxe para Rubén. Si vemos que Pedrosa por momentos cae entre líneas facendo pois ese mal chamado falso nove, ¿no? Para aproveitar precisamente o seu xogo de espaldas que ven Óscar Silva, Queco ou os aportes de en este caso pois Arcais, que é o que máis está proxectando, pois teñan unha operatividade importante. Camocho, dándose a reviravolta Camocho, olla oportunidade de perigo para o Coruxo. Ostrofomo que recibe, deixa cara atrás, lanzamento e o balón que se vai fora. Excelente oportunidade do Coruxo, lanzamento, creo que golpeou nun defensa. E dos xogadores sós diante de Molina. Fer Beltrán, máis outro máis, vémolo agora. Cara ao Receite, solamente Molina, o lateral izquierdo Medina, pendente do Receite. O lanzamento, creo que foi de Pablo García. Desviado a córner, no que foi outra boa oportunidade, outro bo achegamento do Coruxo. Como córner, o equipo local, Antón de Vicente. Volve chegar de Ocoiro, André Oster, como home que efectuou ese lanzamento desde o recanto. Recupera a Unión Deportiva Somozas, a carreira de Arcaiz, aí conducindo Arcaiz. Complicado avanzar demasiados metros nesa situación. Sí, xa dixemos que hoxe o reto era superar líneas, sí. Tanto a nivel colectivo como a nivel individual. A nivel individual o campo tampouco se presta moito porque está pesado, está moi rápido por momentos. Pues a conducción hoxe penaliza a eficiencia ofensiva dos equipos. Se meteu aí o corpo por diante Iosu Villar, provocando esa falta favorable ao seu equipo. Antón de Vicente, cambiando a orientación. É que é difícil, ese balón chegue ao seu destinatario. Moito tempo polo aire, moito tempo para colocar o defensor. Pablo García. Está Pedro Vázquez tentando encarar a Cristian. Segue Pedro perfilándose cara dentro, o pase. Buscaba a Fernando Beltrán, pasa que lle quedou aí nunha unha altura complicado de controlar a medio corpo. Sí, pero foi moi interesante porque viu que a descompensación da cobertura Baleato, en vez de estar na espalda do lateral, estaba por diante. Había un espacio onde podía ser hábil a incorporación de Fernando. A mí hai dous xogadores no Somozas que me están a chamar moito a atención polo seu silencio no rendimento, pero a grande capacidade que teñen para producir. Un Equeco, como dixemos antes, que pouquinho a pouco se está facendo dono deses valores que non son de ninguén para facer os dos Somozas, e outro é Pablo, que está na imaxe, un xogador que ata o momento non cometeu ningún erro e tácticamente foi quen de aparecer sempre no espacio útil no momento axeitado. Aí tocando Pablo, precisamente con Queco, os dos protagonistas dos que falaba Alex Couto, iniciando esa xogada logo da falta favorable ao equipo somocense. Debe ser capaz de proxectarse algo máis en ataque. Leva xa uns minutos sen conseguilo. Arcai Ruiz deixando cara a banda, ollo ao centro de Cristian. Quedouse curto, non acadou forza nin altura ese golpeo de Cristian. O Somozas ten unha mecanización dun ataque moi claro, que é a incorporación de Cristian cando Arcais abre a banda e vaise para dentro. Despois tenta de facelo pola esquerda, pero non é quen. E despois hai outra mecanización máis, que é o aporte de Pedrosa entre líneas e buscar pois a segunda acción por desmarques de rotura dos xogadores de segunda línea, non? Sobre todo de Queco e de Silva. Perdeu agora Arcaiz. Saía con velocidade o Coruxo, desmarcábase Camocho, de Silva, que xoga cara atrás Roberto Baleato. Aí temos a Queco xenando o xogo, buscando a Toni Medina, este máis atrás con un dos seus centrais, con Antonio, deixando a recibir Queco, apoiándose en Pancho. Xogo a Somozas, e que lle interesa pois ter o balón no seu poder máis tempo. Que ben o fixo agora, desdobramento por banda, ollo ao centro, pode chegar a oportunidade. O remate era de Pedrosa e volveu salvar o guardameta. E o aproveitamento dos espacios entre líneas dos xogadores de Somozas moi inteligentemente favorecen a evolución dos ataques, avanzan, dan un pase atrás para volver a avanzar, están sendo moi inteligentes, e sobre todo cando acadan
esa evolución de interrelacións entre diferentes xogadores, fan a xogada moi limpa e tenden a terminar a acción cun centro remate. Aí non hai falta, o árbitro deixa seguir a acción. Medina, posición de centro, aí está o golpeo de Medina, moi pechado, directamente fora. Estaba seis Pancho, estaba nunha posición moi boa para o remate. Decía que tamén é certo que para que todo evolucione, o papel de Arcais ten que estar aí, porque é o xogador que pon o puntiño diferente, non? A ese punto de velocidade de acción que fai que todo vaya ben. Veíamos esa oportunidade anterior para o equipo somocense. Chegou a tocar Pedrosa, pero non puido finalmente sorprender a boa saída de Alberto Domínguez. E temos a Queco. Levou un golpe. Xa recuperado. Queco un xogador moi xoven, 20 anos. Sí. Evolucionando moi ben dende fai un tempo que é o obxectivo deste xogador nas Somozas. Xogador cedido por segunda temporada ao Somozas do Club Deportivo Lugo. Ano pasado con pouquiño protagonismo, este ano pois con acumulando moitos máis minutos de xogo. O Trabuco xa son 16 os partidos que leva disputado, este é o 17º e xa vai moi pretiño dos 1000 minutos con un xogador desa idade, pois é importante acabar regularidade e acumular minutos nesta categoría. Non, hai que recordar que ademais o Lugo está a obter bons rendimentos dos aportes dos xogadores nas Somozas. Vemos no pasado Leuco como xogou moitísimos partidos nas Somozas e agora pois un xogador protagonista na segunda división, e que vai polo mesmo camiño, acumulando tempo, acumulando vivencias e experiencias para que o ano que vente era unha mínima opción de poder estar en segunda división. Ojo, falta de Cristian, falta fora da área. A acción era veloz, caeron os dous xogadores moi dentro da área, pero sí que semella que está atinado o árbitro indicar esa falta fora da área. Está a caída de André Osterhorn. Quedan 5 minutos para o remate da primeira metade, oportunidade que se lle pode presentar o conxunto local, a falta que recibiu André Osterhorn nun contraataque veloz por parte do conxunto de Rafa Sáez. Falta, ademais, primeiro cartón amarelo do partido pro lateral, para Cristian, que tivo que empurrar o xogador sueco. Ollo lanzamento, Antón de Vicente, a carón dese coiro. Tamén Alberto García, que pode buscar o disparo con forza. 5 xogadores formando a barreira. Aí está Antón de Vicente, o lanzamento fora. Buscou directamente a portería o ex da Unión Deportiva Somozas. En este caso non atinou, xa que a estirada aí de Molina, lonxe da zona na que ia o balón, da lugar a confusión. Soñaba que ese balón incluso podía ir por dentro. Se foi un efecto óptico, non? Sí. Pois falamos de Queco, de la posibilidad que tiene de chegar con Lugo en la segunda división. Cuidado, que está en fase de promoción. A lo mejor solo en primera. Exacto. Exacto, Lugo situado en la zona alta de la tabla clasificatoria en esa segunda división. Es uno de sus nuevos valores. Se dorsal número 8 dos Somozas. Que vemos en el centro del campo, Queco Vilariño. Jugador da Pobra de San Xiao. Los destacados nestas últimas xornadas e tamén no partido de hoxe. Ollo golpeo de Rubén, non pode chegar Campillo, perdeuse directamente pola banda. Achegándonos ao minuto 42 desta primeira metade, con oportunidades para ambos os dous equipos. Hemos apuntado pois tres ocasións do Somozas, tres achegamentos do Somozas, 4-5 do Coruxo. En un caso foron oportunidades flagrantes, pero sí, alguna que otra importante que puede variar ese 0-0 inicial. Sí, pero son dos equipos que están dando buenas sensaciones, sí, ¿no? Sí. Somozas está amosando pues cierta capacidad para contrarrestar o xogo do Coruxo, e o Coruxo pues na súa línea, ¿no? Intentando de crear, de xestionar o balón, de buscar sorprender con esa alternancia de xogo curto-longo,
buscando pois unha característica que é xuntar os centrais para sacar partido da banda contraria. Moitas veces se o acadan, outras tantas non, como nesta ocasión. Levábase o balón, tentaba facer Pedro Vázquez, tocou Josu Villar, a carreira de Rubén, ollo que vai ser Pancho quen se leve ese balón por banda esquerda, atopando no centro a Queco. Queco buscando o pase cara a Pedrosa. Aí aparecía calidade nese último pase de Queco Vilariño, atenta a defensa, porén, do conxunto vigués. Vemos de novo a xogada, como chega Rubén, que perdera no primeiro lance. Refíxose perfectamente o santiagués para evitar que tivese unha excelente oportunidade de Dani Pedrosa. Sí, é unha das características de Rubén, non solventar o erro e rectificalo para sacar unha eficacia. Ollo agora ese lanzamento a piques de marcar o Somozas. O balón que lle quedou a Pedrosa de novo, que acumula oportunidades. Está moi clara no lanzamento, o balón parado, non é quen de despexar o perigo. O Coruxo, o lanzamento de Cristian. O lanzamento foi finalmente de Cristian. Neste minuto 44, xa da primeira metade. Nos están vendo, pois, non hai goles, pero sí hai ocasións para ambos os dous equipos. Esta última para o conxunto de Stili. Agora o golpeo desde o recanto pasado vai insistir nesta ocasión desde a banda o conxunto visitante. Sí, pero isto é unha boa noticia para os Somozas. Sí. Acabando o primeiro tempo, atacando a portería do rival, 0-0, e con sensación de poder ter incidencia no partido, pois é o mellor que lle pode acontecer aos Somozas de cara a motivarse cara ao segundo tempo. Vai buscar Cristian ese lanzamento, ubicando o balón dentro da área. Aí pode gañar Queco. Apareceu con contundencia Alberto García para enviar directamente fora. Segue a insistencia da Unión Deportiva Somozas. Ollo centro agora, protesta Rubén. Non pode sair, xa que o balón rexeita, golpea en Roberto Baleato. Limítase o equipo de Rafa Sáez a sacar como pode o perigo, a enviar o balón de novo fora da área. Vimos que tanto un como outro conxunto, cada vez que acadan posicións de ventaxa no campo do rival, lle obrigan a estar sufrindo durante varios minutos, porque non é fácil, sí, sacarse de arriba esa presión. Exacto, é algo que podemos ver xa na outra área, minutos de dominio do Coruxo, pues prácticamente semellantes a estes lances que estamos vendo, no que o equipo que manda, o equipo que percute, e a Unión Deportiva Somoza. Ollo que hai falta agora favorable o conxunto que adestra Stili. Pode ser a última tentativa desta primeira metade. Protestaban os xogadores do Coruxo a indicación do asturiano Rodríguez García. Veremos que son conscientes de que quizás esa última xogada, porque sí, Queco e compañía están falando para ver como resolven esta situación final. Queco preparado para botar ese lanzamento de falta. Tamén Óscar Sielva a carón dese coiro, miraba cara ao seu banco para estudar a posibilidade. Aí está Óscar Sielva, o lanzamento de Sielva, vantaxe de Alberto García. Sacou de primeiras Alberto, de segundas Pedro Vázquez. No momento no que remata a primeira metade no estadio do Bao, sen goles, con oportunidades no derbi. Polo de agora, Coruxo 0, Somozas 0. Saúdos de novo a piques de comenzar a segunda metade do derbi no estadio do Bao. Ese é o resultado entre Coruxo e Somozas. Polo de agora non hai goles neste encontro, que mide o oitavo clasificado co Pecha Cancelas. Que mide o Coruxo co Somozas, dous equipos separados agora mesmo por 14 puntos de diferencia. Unha distancia que nos está plasmando sobre o terreo de xogo nunha primeira parte, pois, interesante, a que nos ofreceron ambos os dous conxuntos con oportunidades para ambos os dous, en os que ninguén conseguiu, polo de agora, pois, rachar ou picar a rede da portería contraria. Imos ver o que sucede nesta segunda metade. Non observamos ningún troco en ningún dos dous equipos. Vai xogar desde a banda, estaba facendo xa a Unión Deportiva Somozas. Aí está Arcaiz,
siempre con apoyo de Cristian. Hoy el centro de Arcaiz buscaba o remate. Dani Pedrosa despechó a defensa, completó a jugada defensiva. Josu Villar, ahí está Osterholm pisando bien o balón. Pode atopar Ocos. Ahí no controló Antón de Vicente. Se vuelve a recuperar o Coruxo, equipo de Rafa Sáez. Ser importante en esos primeros minutos que no se cometa ningún error que lleve vida a uno de los dos equipos. Estas son las pistas habituales de principio de segunda parte, que estén todo el mundo concentrado, porque estamos a ver que Somoza se está manteniendo vivo ese sueño de la permanencia, ¿no? De intentar seguir en esta categoría. Y o Coruxo, fiel a su filosofía, pues trabajando, macerando partido para buscar ese momento culminante de romperlo. Por Roberto Baleato, cara Pedrosa, controlaba, buscaba a alguien, no atopó. Ahora sí, Arcaiz Ruiz. Atento Pablo García para enviar directamente fuera por la banda. Oye, ahora a ese pase. Toda ventaja para o guardameta, para Carlos Molina, para o porteiro do Somozas. Golpean longo. Pudo tocar ese balón Pedrosa. Llegó de portero a portero. De Molina a Alberto Domínguez. Tenemos los dos conjuntos. No quieren romper toda su portería, ¿no? No optan por tocar el longo. Buscar un poquillo esa medio melé que se monta en el medio campo para hacerse con balón. Y a partir de ahí evolucionar. Ahí intentaba hacerse con ese balón o... O Somozas, a falta de Queco, a Rubén González. Rubén muy atento a todos sus asustes, a todas las actuaciones correctoras que tienen que desenrolar en la última línea para evitar que a vanguardia de Somozas pues coja ventaja. Ahí atentísimo. O central do Coruxo disputando su tercero partido desde que llegó de la Liga de India. Esa última experiencia internacional de este xogador con una longuísima y fructífera trayectoria. Sí, desde Conso hasta Nueva Delhi, xa ten para escribir moito este rapaz de su trayectoria deportiva. ¿No? Mönchengladbach, Albacete, moitos sitios donde contar vivencias. Tocaba ahora Camocho, fixo directamente fuera, justo cara a su banco. Se topa ahí Rafa Sáez de P, también Stili. No se dejan intimidar por la lluvia que cae sobre este recinto, sobre el estadio de Obao, casi de xeito constante durante todo o partido. De poco a poco se mira que va calando un chisco no céspede, con algún que otro problema de estabilidad para los jugadores. Ahí está Queco, pisando balón Queco, que bien se va ahí el jugador lucense. Y se cara atrás, Baleato, desplazamiento de Baleato, centro de Cristian, a jugada anulada. Había fuera de juego, levanse las manos a testa. Los jugadores, dos Somozas, el Arcaizo que acaba de introducir ese balón en la puerta contraria. Pero había posición adiantada, teóricamente, do lateral, Cristian. Sí, una situación un poco extraña, porque viendo desde tan atrás, pues quedaron fuera de juego, pues un pequeño despiste por parte del lateral do equipo de Ferrolterra. Como siempre, Arcaiz haciendo algo, es decir, un jugador que produce muchísimo para Somozas. Curiosamente, en una jugada que estuvo intentando de hacer o Coruxo en el primer tiempo, volcar o campo cara o flanco izquierdo para posteriormente sorprender no lado más longe. Y aquí pues a Somozas estuvo muy atento y muy muy eficiente en la evolución de la jugada. Va a golpear o guardameta Molina, enviando en longo. Va a ser corner, no hubo falta en esa pugna que mantiñan los jugadores de ambos los dos equipos. El último en tocar finalmente fue Alberto García. Superado, minuto 5 da segunda mitad. Preparado Somozas para efectuar este lanzamiento desde el recanto. Óscar Sielva y o que va a golpear. Ahí está el envío do catalán.
Coa testa Antón de Vicente, non pode espexar de xeito contundente, si conseguiu sacalo finalmente o xogador vigués, esa situación perigosa para a súa propia portería. Se falábamos antes de Rubén, que era o que estaba atento a todas as correccións da última línea, pois pues, que decir de Pablo, ¿no? na defensa do Somoza, sempre igualmente atento, como vemos aquí a Rubén outra vez, a facer todas os axustes defensivos que sean pertinentes en cada circunstancia. Aí foi o Chan Arcaiz, enfadábase con el Rubén. Vamos a acción. Falta aí Xustiña. Enfadábase con el Rubén, que se deixaba caer, e despois da súa indignación ainda foi maior cando comprobou que o xuíz de liña indicara a falta. Non podíamos ver na imaxe, pero creo que viu o cartón amarelo. O propio Rubén. Se me que polas protestas nesa acción. Sí, eu penso que os árbitros son excesivamente sensibles a este tipo de situacións, sí, que hipotecan seguramente o traballo a partir de agora dun xogador por culpa dunha acción disciplinaria que podía ser condescendente, tendo en conta a contextualización da xogada. Pois, evidentemente, se protesta non é por gusto. Falta dubidosa en este caso que te pode dar unha nova oportunidade a balón parado o equipo de Stili. De novo Sielva preparado para o lanzamento desde a lateral. Barreira de dous xogadores, aí está o golpeo de Óscar Sielva. Vantaxe coa testa unha vez máis de Antón de Vicente. Segunda xogada, disparo de Sielva, tocou Alberto García e unha vez máis córner. De Vicente y Alberto García parece que tienen imán, ¿no? Todos sus valores, sí, dentro de área, pues ya acaban en él siendo protagonistas. Continuamente son los jugadores que están entrando en contacto con Coiro en este tipo de jugadas a balón parado. Vemos lo que le costa a Sair, o equipo que se ve dominado. Ahora Coruxo, oye, lanzamiento, oportunidad a posición de fuera de xogo. A segunda acción de fuera de xogo de Arcaiz nesta xogada de estrategia. Bueno, difícil, ¿eh? No sé, Rubén era o xogador que podía estar máis retrasado. En todo caso, é moi complicado. A línea de área pequena seguramente, sí, fora a referencia do asistente. Pero bueno, dúas xogadas iguais, ¿no? O balón a cara a un lado para sorprender no lado contrario e novamente Arcaiz aparecendo sorpresivamente. Dúas accións nas que asustou o Somozas, que semella que comezou mellor esta segunda metade, pero como estuvemos comprobando durante todo o partido, isto vai por rachas, isto vai por momentos, e cada equipo está tendo os seus. Si, sí, o equipo que domina a posición do rival no campo contrario, obviamente está a provocar que o adversario que está defendendo teña enormes problemas para sair, e teña que sair sin ter control do xogo, é dicir, a balóns largos, tentando sorprender a espaldas do equipo que ataca, pero sin ter capacidade para xogar comodamente. Isto é unha situación estratégica que se está a manifestar claramente no partido de hoxe, independentemente dos estilos de xogo. O Somozas a cada uno, por momentos, está a cadar agora. O Coruxos, nun sintres importantes tamén do primeiro tempo, foi quen de dominar o partido por esa circunstancia. E por aquí pode vir tamén o desenlace do encontro. Está xogando ben o Somozas de novo por medio de Arcaiz, recibindo Queco de Costas, apoiándose en Roberto Baleato. Sielva pode oxigenar o xogo buscando na banda contraria a Medina. De novo Óscar Sielva e a carreira é de Pancho. Sigue desequilibrado un chisco o xogo do Somozas, se veña moito máis cómodo cando entra en contacto co balón os xogadores da banda destra que cando é o da zurda. Sí. Pancho tende vira para dentro, sí. Medina non se proxecta, freas en tres cuartos de campo, parece que non ten esa confianza para forzar situacións de un para un. En cambio, Arcaiz e Cristian son xogadores de maior proxección, de maior confianza e de maior tamén capacidade de subir por entendemento de acción, non? Tamén hai unha circunstancia importante. Fernando cubre todas as espaldas de Arcaiz e de Cristian, cambio que Antonio é máis reticente obrigando a Baleato a facer ese esforzo. Sí, sí. Otro dato interesante. ¿Por qué ese estilo, esa apariencia de xogo
de ataque de la Unión Deportiva Somozas, que sigue a cargo, centro de Arcaio, la posibilidad de remate o balón que se paseó. No han podido llegar ni Pedrosa ni Pancho. Ahí está el centro, Pedrosa en primera instancia, Pancho en la segunda. Ningún de ellos fue capaz de rematar. Somos reiterativos, pero que ha realizado partido. Arcaio, el jugador que aparece en todas las situaciones de juego. Keiko, el jugador que recolle, sí, balón e fai a evolución da xogada en situacións importantes de tres cartas de campo para adiante. Veamos a Keiko, que se lamentaba, que se enfadaba consigo mesmo, fai unha xogada excelente e non está preciso no pase cara a Pedrosa. Vai ser un chisco longo e iso permite que o guardameta chegue antes. Tenta sair un chisco Coruxo, que non se proxectou ainda en ataque nesta segunda metade. Está chovendo e moito, sí, e o césped cada vez máis mollado. Pero os xogadores siguen aínda tendo un trato do balón excelente, ¿no? Excelente, tendo, sí, en conta as circunstancias do partido. Ninguén se está a precipitar, ninguén se está a por nervioso, e non están usando o xogo directo como un arma acomodaticia a situación da climatoloxía. Saltou Campillo, que levou o golpe aí contra o balado publicitario. A diagonal agora de Pedro Vázquez, deixa co calcaño, ollo ao centro, coa testa Antonio. Ese balón que ainda non conseguiu afastar a Unión Deportiva Somozas. Abre de novo cara a banda Antón de Vicente. Unha nova posibilidad de centro. A loita aí dentro da área entre Cristian e Pedro Vázquez. Vai ser semella que córner, efectivamente, favorable ao Coruxo nesta primeira xogada ofensiva do equipo de Rafa Sáenz. Na segunda metade estamos falando xa do minuto 12. Sí, un Coruxo que costou o traballo sacudirse esta presión inicial do Somozas e obrigou a que xogadores importantes como Camocho, como o número 10, Fer Beltrán, non tivesen representatividade neste inicio do segundo tempo. O lanzamento de Pedro Vázquez golpea contra a defensa, de novo a córner. Aplausos desde a bancada, recoñecendo os aficionados o esforzo realizado polos xogadores de ambos os dos equipos. Neste caso, os aplausos da parroquia local, o balón que impactou en Toni Medina. De novo lanzamento desde o recanto, e Josu Villar, que chega alto. Colle ese balón. Era complicado aí evitar que pudese adquirir altura. Fixeron unha lectura brillante da situación, sí, defensiva dos Somozas. Todo o mundo metido dentro da área e como aí Josu Villar foi inteligente para sair e sorprender. Aí vanse producir trocos no Coruxo. Vanse Pedro Vázquez e Osterhorn. Viamos entrar a Mateo Míguez. Cada vez con máis protagonismo e Quique Cubas. Pois cambia os dos xogadores de fora, de banda, non? A Pedro Vázquez e a Osterhorn. E Mateo Míguez, que é un xogador de calidade para moverse entre líneas polas posicións centrais, e Quique Cubas, que todo terreo ofensivo, ¿no? Un xogador de moitísimo impacto e de moitísima forza, que o sea, máis ten un plus motivacional porque xoga contra o seu ex equipo tamén. Sí que advertiu Rafa Sáenz, advertir que había cousas que corrixir, cousas que modificar neste inicio de segunda metade. Sí, seguramente está buscando alternativas porque o Somozas está lle a respostar claramente a proposta ofensiva. Aí tocaba Quique Cubas, outro ex do Somozas. Están no terreo de xogo Antón de Vicente e Quique Cubas, que por certo Quique xa foi capaz de marcarlle o seu ex-equipo na primeira volta. Por lo que estamos vendo a priori, pois Quique Cubas cae cara a banda esquerda e veremos a ver como asustan na dereita. Olla oportunidade clarísima, o lanzamento foi de Pancho, solventou Alberto. Que oportunidade acaba de ter a Unión Deportiva Somozas. Ollo que segue o perigo. Conseguiu tocar de novo Alberto diante da posibilidade de remate de algún atacante dos Somozas. En este minuto 14 da segunda metade, Pancho tivo nese un contra un, Alex, oportunidade inmellorable. Sí, unha evolución moi brillante, moi eficiente dos Somozas en unha situación de un para un, que son as que fan a diferencia, non? Entre estar nunha situación neutra na tabua clasificatoria ou no dominio nun partido. Neste caso, pois, tiñan todo a seu favor e
Bueno, Alberto fue quien de pechar a xogada correctamente. Iniciou Queco, tocou Dani Pedrosa, non puido definir Pancho Cotos, o xogador de Oleiros, 19 anos, nada máis. Despois seguiu o perigo con ese centro sen posibilidade de remate de Cristian. Agora falta favorable ao Coruxo. Pois esa xogada foi das pouquiñas de en todo o partido onde acabaron superar líneas, basicamente. Sí, e a partir de un pase en profundidade, pois ter a oportunidade de finalizar con unha grande probabilidade de éxito que, desgraciadamente, para Somozas non se acadou. Estou intrigado quen está xogando na banda dereita do Coruxo, como están facendo a xestión dese espacio con estes cambios. Máis trocos. Están son Amar, base Pedrosa e Pancho. Entran a Amaro. Creo que Jauma Vidal, o xogador que acaba de chegar o Somozas procedente do o exxogador do Racing de Ferrol, que chegou procedente do Badaxoz. Hai un par de semanas ao equipo somocense. O balón que se foi alto. O saque de porta que vai favorecer aos Somozas. Confirmouse a megafonía, estábamos atentos e non podemos ver os xogadores, pero sí, confirman eses trocos que anunciábamos. Pancho e Pedrosa deixaron o seu lugar no terreo de xogo a Jauma Vidal e Antonio Amaro, o xogador salmantino. Sí, intentarán potenciar ese flanco esquerdo que foi tan pouco productivo ao longo de todo o partido, e veremos a ver tamén como asustan a posición de Pedrosa como dianteiro centro. Olla oportunidade aí, Alex, a ocasión para Mateo Míguez. Que golazo! Golazo de Mateo. Aí quedou liberado Mateo Míguez e acaba de conseguir o primeiro da tarde. Albiscábase algún gol, pero semellaba que o que tiña máis opcións neste segundo tempo era a Unión Deportiva Somozas. Pero, que son as cousas? Acaba de marcar o Coruxo. Acaba de marcar Mateo Míguez neste minuto 18 da segunda metade. O gol, pois, que personalmente, pois, é que seja un equipo galego, nos alegramos moito. Ido a mala temporada que estivo tendo Mateo Míguez por mor das lesións, velo recuperado, é unha fantástica noticia. E acaba de marcar un fermoso gol, Álex, que lle dá vantaxe ao Coruxo. Sí, falábamos de quen estaba ocupando o flanco dereito do Coruxo. Mateo Míguez fixe unha xogada de fora cara dentro moi brilante. Entendeu perfectamente como era a realidade da xogada para pasarlle con esa vaselina por enriba o porteiro de Somozas e marcar un gol dunha factura belísima. Gol fermoso de Mateo Míguez. O 1-0 neste partido, colocándose por diante no derbi. O Coruxo, primeiro gol en liga, lóxicamente, de Mateo, que tan só puidera actuar en 6 partidos a todo agora. Olla agora a resposta que buscaba o Somozas con ese lanzamento desde fora da área. Chegou o guardameta Alberto. É un gol nun intre extremadamente comprometido para Somozas, porque xusto cando fai os cambios para buscar respostas, tendo en conta como é a realidade do partido neste momento, pois xusto nese intre, pois o Coruxo, cos cambios previos, asusta perfectamente a súa situación e mete un gol que permite avanzar. Acaba de conseguir o primeiro gol do partido o Coruxo nunha segunda parte vibrante, con ocasións, con chegadas, sobre todo, hai que dicilo, dos Somozas, pero na primeira acción de perigo que foi capaz de ter o Coruxo, chegou o tanto fermoso a vaselina dun home que tenta atoparse co fútbol, tenta esquecer as lesións. Logo dunha campaña verdadeiramente complicada, apareceu Mateo Míguez, que levaba aproximadamente 4 ou 5 minutos sobre o terreo de xogo e definiu cunha vaselina perfecta
diante da saída de Carlos Molina. O gol que cambia a decoración, o gol que pon por diante o conxunto vigués nun momento no que realizara dous trocos Rafa Sai, dous trocos no mesmo tempo, o troco doble, e tamén fixera o propio Unión Deportiva Somoza xusto antes de recibir ese gol. Por lo tanto, eses trocos, sobre todo no caso dos Somozas, que quedan máis invalidados con ese cambio de decoración. Imos ver como se desenvolve o partido ata de agora, xa que é un golpe anímico, Álex, importante para un equipo situado donde está situado, como é o Somozas, e que estaba xogando moi ben nesta segunda metade. Sí, máis que nada por iso, non? Porque estaba xogando moi ben, estaba tendo o control do xogo, sendo protagonista nun campo difícil, tendo en conta a situación na que está vivindo, e tendo a oportunidade casi de marcar un gol, porque pouco antes Arcais se anularon un gol fora de xogo. Recibir este golpe, pois este gol, pois é un xarro de auga fría que vai limitar un pouquinho o seu ímpetu, e estamos a ver que desde que marcaron pois está a acomodar arredor do partido. Falaba Álex dese gol anulado a Arcaiz, minuto 8, no minuto 4 anulouse outro tamén, outra xogada na que acabou rematando a rede Cristian. Dos goles anulados, é difícil saber se correcto ou incorrectamente en ambos dos casos por situación de fora de xogo de algún que outro atacante do conxunto somocense, que agora tenta refacerse. Tocaba Camocho, facía o cara atrás, o saque de banda vai ser favorable ao Coruxo. Tocou finalmente un xogador do equipo que adestra Stili. Estamos ver as bandas como se están a ser moi pisadas, moi traballadas, xogando moito por este flanco, e a Choiva está a facer xa mella no terreo de xogo. Choiva intensa sobre o estadio do Bao, o terreo de xogo cada vez máis mollado, pero como viñamos comentando ao longo da retransmisión, ningún dos dous equipos, pois, olla oportunidade, o segundo de Mateo. Bueno, pois, como entrou no terreo de xogo Mateo Míguez, en tan só 4 minutos, pois pon o encontro moi de cara para o seu equipo, ese balón que gaña, aí con ese leve toque coa testa. Creo que era Josu Villar o que toca aí levemente, e Mateo define de xeito perfecto. Eu vimoslo avisando desde o principio do partido. As coberturas sobre Medina chegan tarde. Sí. En unha acción de parede prácticamente ca cabeza de Camocho, pois perfectamente novamente Mateo, pois desenrolou unha xogada brilante e unha finalización excelente. Fantástico, Mateo Míguez, que aportábamos o dato, tan só 6 partidos disputados ata o de agora na temporada, 4 deles como titular, menos de 400 minutos de xogo, con moitas lesións durante toda a campaña. É obvio que se perdeu un xogador moi importante durante toda a temporada, Rafa Sáez. Hoxe, 2 goles. A falta agora de Pablo García sobre a incursión de Cristian. Cristian, outro dos homens do partido, porque está facendo un traballo excelente nesa banda dereita. Non polo resultado, hai que deixar de louvar o traballo que está facendo o Somozas. Penalti sobre Queco. Dá a sensación que Quique Cubas toca balón. E as protestas dos xogadores do Coruxo, eu creo que se trabuca. Aí o árbitro. Eu creo que aí vaise Queco e mete a Ope perfectamente Quique Cubas para enviar ese balón a córner. Pero bueno, a indicación xa non se vai botar atrás, vai ser lanzamento dos 11 metros favorable a Unión Deportiva Somoza. Interpreta que foi o xuiz de liña. Eu penso que o que tiña que ter voz protagonista nesta acción é o xuiz asistente, que é o que estaba mellor situado. A partir desde aí, pois, se ele entendeu que foi penalti, trabucouse, obviamente. Se pitou directamente o árbitro, non estaba ben posicionado para pitar este penalti. Pois, se hai unha semana o Coruxo se viu beneficiado cun penalti moi dubidoso, pois agora tocou o contrario. Aí está o lanzamento de Arcaiz Ruiz. Transformou o xogador pamplonés neste minuto 70 de partido. Bueno, pois agardando moito tempo Álex polos goles,
en 7 minutos, en pouco máis de 7 minutos, chegan 3, volve a meterse no partido Somozas. Sí, cando os adestradores decidiron facer cambios, reorganizar todo o que é o seu plantexamento, pues ambos os dos equipos atoparon espacios, atoparon momentos, atoparon o gol. Imos ver se si este Somozas mantén a épica das últimas semanas e sabe xogar estes 10 últimos minutos ou 20 últimos minutos pues con cabeza, e imos ver a capacidade de enfriar o partido que ten este Coruxo, que no segundo tempo se viu dominado estratégicamente polos Somozas, pero a presencia individual de Mateo Míguez pois fixo que a realidade o partido é a que é. Pois faltaban tan só os goles a este derbi verdadeiramente bonito que nos están ofrecendo tanto Coruxo e Somoza, ratificando con xogo porque dos seus bons resultados nestas últimas semanas recupera vida o Somozas, que eu creo que estaba agora si tocado con ese 2-0, pero tan só 3 minutos despois do segundo de Mateo chegou o penalti transformado por Arcaiz. Un Arcaiz que se vai xa e o seu xa, sexto gol no que vai de temporada. E o Somozas porfiando e forzando na súa fortaleza aquí a banda dereita. A banda esquerda obviada por completo e para subir o bus, non? Como decía Destreza, non? a banda dereita, pois, sacándolle o máximo partido de posible, porque por aí ten os xogadores máis desequilibrantes. Un partidazo de Cristian, home que recibiu agora mesmo a falta do xogador leonés que chegou este ano o Somozas procedente do Atlético Astorga. Partido completísimo. E o sostén desa banda dereita, acabamos de ver que Fernando. Fernando posibilita o seu bo posicionamento defensivo, estas medidas reguladoras que fai, as coberturas e os asustes, que ambos os dous xogadores, Cristian e Arcaiz, poidan ir para adiante con toda a confianza do mundo, olvidándose o que deixan detrás. Por que? Pois porque Fernando está atento. Perdón, Fernando, Pablo. Pablo, exacto. Pablo, o central do Somozas, o ex-xogador do Pontevedra que buscaba agora ese pase, está Jaume Vidal en posición de ataque, sustituiu a Dani Pedrosa, o ex do Racing de Ferrol, unha das incorporacións recentes deste Somozas, chegou procedente do Badaxoz. Sacou xa Cristian con celeridade, buscando a Sielva. De novo Cristian. Está Arcai Ruiz, Caraqueco, con vantaxe, controlando co peito. Rubén González, desplazamento en longo de Rubén. Disputa constante, intensa por parte de ambos os dous equipos. Afasta agora o Coiro. O Coruxo vai chegar con comodidade o lateral a Toni Medina, xogando con Sielva. Achegándonos pouco a pouco o último cuarto de hora de partido. Antonio Amaro, aí está Amaro, outro dos homes de recambio nesta segunda metade. Buscaba que copase a incorporación de Cristian. Xa exixindolle, creo que demasiado lateral. Imposible que poidase chegar a ese Coiro. E Quique Cubas, dúas xogadas de presión de Arcaiz e de Cristian pola banda dereita, e él asustando a súa posición para axudar neste caso a Pablo García a facer o traballo defensivo como ten que facer, xogador moi xeneroso. E un detalle, Rubén está a facer todos os cortes de centro cara a banda, sí, cortando a evolución ofensiva do Somozas e posibilitando o inicio do ataque do Coruxo, que é un dato parece irrelevante, pero quen inicia todos os ataques do Coruxo son os cortes de Rubén. A partir de aí dalle unha opción máis ao seu equipo. Dalle a importancia que lle damos tanto a Pablo como a Rubén, porque son os que dinamizan o xogo ofensivo a partir dun concepto defensivo. Un auténtico luxo a presenza de Rubén no eixo da defensa do Coruxo. A falta agora é de Campillo. O empurrón a Antonio Amaro. Aí está Sielva. Xa carón dese Coiro vai deixar que sexa Antonio. Toda falta apoiándose no propio Sielva. Desplazamento do catalán, e agora unha vez máis aparece, neste caso, cara a banda contraria, Rubén, que deixa sair o balón pola liña de fondo. Que increíble, porque podía desencambiar Pablo, non? Ou Alberto García, pero que está sempre él. Sí. Saque de porta de Alberto Domínguez. Saltou Baleato. A baixar aí Jaume Vidal, non sen problemas consegue o baixe o Chan Queco. Tamén fai o propio Cristian. Enorme a loita que están amosando ambos os dous equipos, exhaustos seguramente o remate do encontro, tamén con ese condicionante climatolóxico, o terreo de xogo que aguanta pero que cada vez está máis pesado.
Ahí Xoga Amaro con velocidad de recién incorporado a falta de Campillo. Cartón amarelo, pero lateral do Coruxo. Precipitó ese Campillo y bueno, pues detrás tiña otra vez a Rubén, ¿no? Campillo que es un xogador que no está a ser muy forzado na banda izquierda, quizás porque Medina, en este caso pues Amaro, no están obligándolle moito, porque o xogo de o medio tende siempre a caer a la dereita y por ahí o Somozas está siendo un cierto xeito también previsible. Exacto. Y acción de ataque do última do Somozas, que se saldó con esa falta favorable al equipo de Stili. Vai xogar en corto ese balón cara para dentro da área. Había unha posición antirregulamentaria ou unha falta dos atacantes da Unión Deportiva Somoza. Ese cartón amarelo para Campillo. Campillo e Rubén amoestados no Coruxo por parte dos Somozas o lateral Cristian. Sí, ahora estamos nun intro de partido en donde pues, cada un está tentando de sacar o máximo partido que ten. Non hai moito xa, porque o desgaste é tremendo. E o que se pide agora é clarividencia, non? O equipo que teña máis claro cal é o seu objetivo puntual de aquí ao final de partido, pois será que se leve este partido adiante. Este partido de momento con 2-1 no marcador, con vantaxe pro equipo vigués, que xogará desde a banda, logo de ese coiro polo que pugnaban Alberto García e Jaume Vidal. Pablo García, que vai sacar con tranquilidade. Lembramos, dous trocos realizados por cada seu equipo. Tocou agora Baleato, quedou mancado Fer Beltrán. Levou un golpe na cara. A ver se quen de recuperarse. Un momento semella que o Somozas envía o balón fora para que se atenda. O exxogador do Choco, que leva ese golpe na cara, ese brazo dereito de Arcaiz. O que impacta na súa faena. E un detalle que fala moi ben de como xogaron este partido ambos dos conxuntos, que o tempo real de xogo é altísimo. É dicir, moi poucos balos fora, moi poucas interrupcións, moi poucas accións de saque de banda. Os saques de banda que se fixeron foron todos cunha incidencia no xogo tremendamente importante. É dicir, partido ben xogado, agradable de ver para o público, non? Recuperado Fernando. Balón que vai sacar de banda. Antes vai se producir a sustitución. Vai se Queco. Entra Iván Pérez. Vai se Xuventude. Entra Veteranía. O último troco no conxunto de Stili. Pois un Queco que realizou un bo partido no día de hoxe. Entra Iván Pérez, que pode ter tamén trascendencia neste final de partido. Un home con calidade, con golpeo de balón, tanto en xogada como balón parado. Aí está precisamente o ex do Lugo, entre outros moitos equipos. Amaro dándose a reviravolta. Xoga Óscar Sielva, que se pasa entre líneas de Sielva. Cara Iván Pérez recibindo Jaume Vidal no bordo da área. Ten un apoio en banda de Antonio Amaro. Pode buscar o centro Antonio Amaro. O remate frouxiño desde lonxe. Aí era difícil sorprender Alberto. Atrapou con moita tranquilidade o guardameta vigués. Os ataques dos Somozas teñen todos moita intención. Se lleve pues, ganas de facer daño e intención de desequilibrar a línea defensiva do Coruxo, pero falta ese plus de acertar no intre de pase-remate e asustar esa acción técnica para que o resultado sexa outro, ¿no? Pouco máis de 10 minutos quedan para o remate do partido deste emocionante derbi. Polo de agora manda o Coruxo. Coruxo 2, Somozas 1. Ese balón dentro da área e favorable de novo o equipo vigués. Mateo, que pode buscar o centro, sacando aí Petróleo, o xogador redondelán. No centro non houbo posibilidade de remate. Óscar Sielva, o que sae. Cristian, diante del Quique Cubas, buscando no centro do campo, ofrecéndose Jaume Vidal. Traballando ben o xogador mallorquín nestes minutos que leva no terreo de xogo.
Lanza de nuevo Cristian con Arcaiz. Asociación perfecta entre ambos los dos. A ver si puede llegar Cristian a ese centro. Así o fai. Tocó con testa Alberto. Quedó balón en la frontal. Sielva. Jugando con Medina. Balón para Pablo. Vamos ya en esos últimos 10 minutos. Insistiendo Unión Deportiva Somozas. Insistiendo a través de show, a través de toque, de combinación. Xuntando seus efectivos máis relevantes nun sector moi concreto do terreo de xogo, non? Como é a banda dereita. Sin perder ya cara o partido dentro dun estilo que tamén podía achacárselle que buscase un xogo máis directo, sí, sí, un xogo máis de forzar a situación na área do Coruxo, pero non, siguen fieles a unha tendencia que lles leva que, bueno, están vivos no partido a pesar de ir perdendo. Buscaba agora Antonio ese pase en vertical. No puedo recoger ninguén, perdióse por la banda. Es un partido muy de nombres propios, ¿no? Tanto en un equipo como otro. En no equipo de Coruxo tenemos pues, a Rubén, obviamente, a Antonio Vicente, jugadores que estuvieron todo partido pues, produciendo, y después un jugador como Mateo, que fue yo que desequilibró todo, ¿no? En no Somozas, pues tanto Cristian como Arcaiz, o papel de Queco y o papel de Pablo. Oh, cartón amarelo para... Para Fernando Beltrán, otro nombre propio de este Coruxo. Por protestar ese saque de banda, también protestaba Rafa Sáenz, no sé, banco, levándose las manos a testa. Ahora falta que va a favorecer o equipo vigués. Aunque no lleve mal que se pare un chisco xogo. Sí, porque a pesar de ir ganando 2-1, de haber roto partido en un momento muy determinado de encuentro, no fue quien de tener control del juego en ningún momento en este segundo tiempo. Llegaron los goles, pero no o control o dominio del juego que sí tuvo durante más minutos en la primera mitad, dentro de ese equilibrio de lo que veníamos hablando también en los primeros 45 minutos. Saltaba Camocho, algo desequilibrado en la procura de ese balón, no lo pudo recoger. Sacó Xalón, oyó a Jaume Vidal que perseguía ahí con fe ese coiro, coa testa Iván Pérez buscando a Arcaiz. Arcaiz controla, pero va a seguir un chisco longo, no pudo llegar. El balón que se pierde de nuevo de banda favorable a Somozas. Iván que tende a caer también a esta banda dereita para buscar pues, un poquito más de frescura también en no desenvolvimiento del xogo por ese flanco. Jogando Medina. O Coruxo agardando agora no seu propio campo. Jaume Vidal. Non chega Medina ese balón. Aparece agora de novo Rubén. Despregue total do xogador santiagués. Aí está Quique Cubas que pode encarar a Cristian. Agardando que se incorporen máis efectivos. Segue Cubas chegando a línea de fondo. A ver se pode regatear. Si o fai finalmente o centro pasado. Non había aí rematador. Golpeou con demasiada forza. Ahora lo que buscaba conducción era o Salmantino Amaro. Hay falta de Campillo. Protestas de jugadores de los dos equipos. Protestaba Campillo a falta, protestaba otra acción anterior. O que no indicase o cartón amarelo. Jordi, era el segundo, sería el segundo para Campillo. Tenía claro que Campillo estaba molestado. Sí. Refreo o sexto. Sí, sí. No, Campillo fue inteligente porque cortó un contragolpe por una banda que estaba completamente libre. O sea, esa presencia omnipotente, omnipresente de Rubén. Sí. Por ahí podía generar un peligro importante Somozas. Se acaba en longo Somozas. Pudo llegar Jaume Vidal a ese balón por alto. No sucedió nada, no hubo falta. Será saque de banda favorable a Coruxo. Prácticamente pegadinho esa bandeirola de córner. Algo que aproveita Somozas para adiantar líneas e presionar. Sí, pero pouco a pouco o ritmo do partido vai decaindo. Sí. Os objetivos están máis perto das intencións do Coruxo que dos de Somozas. Pouco máis de 5 minutos para o final do partido. Saltaba aí Óscar Sielva. Ahora ese balón o Chou. Sin posibilidad de ninguna que pudiese llegar a él Amaro. Falta que recibe Camocho. De tranquilidad de Stili, digámoslo ahí al fondo, pidiendo mal y el resultado que es desfavorable. Que quedan 5 minutos, pedía tranquilidad. Sí, porque está viendo que él tiene estilo.
Atacaba o Somozas en esta última xogada na que finalmente houve falta favorable. O Coruxo sacou xa en longo Rubén González buscando a posición de Fer Beltrán. Aí está, pegado o recanto, xogando cara atrás, apoiándose no autor dos dous goles do Coruxo, Mateo Míguez, que osixena o xogo buscando Antón de Vicente. Golpeaba co exterior, recupera o Somozas, de novo coa saída que tenta facer Cristian. Apareceu Alberto García para curtar ao Chan e ao Subillar. Agora, cada posesión, cada balón dividido é un auténtico mundo. Aí está Quique Cubas, xogando con Fer Beltrán, perdendo a posibilidade de xenerar perigo. Caeu Fer, e vai ser saque de porta, non indicou nada o árbitro. Bueno, pouco a pouco o ritmo de xogo, comentaba Sales, vai baixando. Vanse achegando os objetivos de cada un dos dous equipos. Sí, os desexos están por riba das eficiencias, claro. Non? E vemos que, bueno, pues os partidos se van rompendo poquinho a pouco en pequenos detalles. Decía Stili calma, curiosamente, non rifar estes balóns longos porque ningún deles lle deu ningún tipo de resultado. E buscan seguir mantendo a línea de traballo que lles permita chegarse a un empate. E o que busca o equipo de Stili ata o remate do partido, aí está, por medio de Antonio Amaro, tentando atopar alguén na banda, quen senón, Cristian, diante del, Quique Cubas. Ay, Quique Cubas, como comentábamos, baleirándose nese traballo defensivo, axudando de moito. Agora vai chegar o coiro de novo a Cristian, sen espazo, sen forza agora. O centro pediu o balón por baixo, unha vez que botou, deu aí velocidade. Foulle imposible ao xogador leonés poder executar un centro. Bueno, Somoza, si chega a ter no flanco esquerdo potencial que ten no dereito, outro gallo le cantaría, outro calor cantaría, ¿no? Sí. Porque realmente hoxe foi unha oda ao ataque pola banda dereita, porque pola esquerda prácticamente non fixou ninguna proxección. Vai se producir, creo, último troco no Coruxo. Vai se ir Camochu, e van ser uns últimos instantes, uns últimos minutos de partido para Hugo San Martín, para o ex do Choco. Cando vai xogar estes instantes en un 9 de referencia, pero con xogadores que poden actuar nesa posición. Sí, o que busca agora é sabedor de que pola espalda de Cristian hai espacio, buscar unha sorpresa por aí, vémolo xa que ven para este lado. Buscar unha sorpresa por aí e buscar... Cubas, exactamente. Cubas, que estaba actuando na banda, pois, obviamente, modifica a súa posición e colócase como dianteiro centro. Ese balón que tentaba recuperar o Coruxo. Quedan dous mailo engadido para o final do partido. A miña con poucos folgos, a Unión Deportiva Somozas para conseguir o empate. Algo que non lle falta a este xogador, o dorsal número 2. Buscaba Cristian o pase cara a Jaume Vidal, acomodou o seu balón, pero finalmente arrebataron yo. Medina, o lateral, de novo con Cristian, agora exercendo case como media punta. Cando Antonio Amaro, pegadiño a banda, buscando oco cara ao medio. Aparece Quique Cubas para arrebatar o balón a Baleato, o agarrón de Roberto Baleato. Que merecente de cartón amarelo, algo que lle pide Fernando, creo que con criterio en este caso. O media punta do Coruxo. Sí, Fernando era o xogador neste intre máis adiantado do Coruxo, foi intelixente, vendo que había un desequilibrio numérico importante, pois forzou a situación. Sacou xa o equipo vigués. Chegou o coiro a Hugo San Martín, había fora de xogo. A posición incorrecta do interior zurdo do Coruxo. Medio minuto para chegar ao 45. Roberto Baleato deixou cara atrás, cara o seu guardameta Molina. Pouco tivo que facer nos goles do seu adversario. Xogando Baleato. Baleato con Iván Pérez. Ahí está o santiagués apoiándose en Medina. Deixa cara atrás o propio Medina, combinando con Iván Pérez, coa testa Campillo, vai chegar o coiro en vantaxe a Rubén. Ten posibilidades
Semella, que en cualquier momento puede atopar Okorushi una saída, un contragolpe de Franco. Sí, Somoza se está volcado, ahora no le importa pues obviar ciertos espacios a espalda, por ahí Okorushi puede hacer peligro, claro. Acción de Cubas, a falta era de Antonio. O agarrón de Antonio, va a ser falta lateral. Que hay que destacar de Somoza, xa non só é a súa dignidade competitiva, que é moita, sí, sino o respeto que ten por un xeito de xogar que está a ser eficiente, pero que non lle está a ser eficaz. É dicir, está facendo o que debe, pero non está acabando o que quere. Por iso é unha cuestión máis de calidade. No momento final, quizás necesite un home gol que lle facilite un pouquinho e cree situacións propias para meter gol, pero que é indubidable que este equipo está deixándose todo o que ten e máis para ser esta situación, ojalá hay que aplaudir. Decía otro día Oscar Cano que muchas veces hay que olvidarse de quién gana, mirar a quién perde y ver que ainda perdiendo, gana. Pues esa puede ser una reflexión de cara o que se avecina dos Somozas a este dificilísimo reto que tienen por diante, o de acabar la permanencia luego de algo más de media temporada muy malo. No tocante a resultados. Queda ainda muy longe ese objetivo, pero hay jornadas suficientes para conseguirlo. De momento, no partido de hoxe pudo lograr algo. Ahora Semilla complicado. Hay tan solo un gol de diferencia, pero está manejando bien estos últimos instantes. O Coruxo, ainda que ahora perdeu, va a recuperar la posesión a Unión Deportiva Somozas. La presencia de Mateo Míguez en un momento puntual del partido fue determinante. Sí. ¿No? Creo que diferencia quizás a ambos los dos conjuntos. Un intentó, uno a cada uno esa relevancia individual, no cómputo global del juego, y Okorushi, sin hacer tanta incidencia en el juego ofensivo, tuvo un jugador que en un momento determinado del partido reventó todo. Apareció Mateo Míguez, un auténtico luxo, pues disponer de ese tipo de jugadores desde o banco. Da suplencia no día de hoxe. Ollo Iván Pérez buscando a posición do centro. Tocou finalmente. Meteu a punteira Antonio Amaro. Balón que sae pola banda. Xa dous minutos, algo máis de engadido. Segue a carga o equipo de Stili. Segue animando os seus. Rafa sae desvivíndose os dous adestradores. Desde a lateral. Vai sacar Medina. Tentando atopar a algún compañeiro. Ofrécese Amaro, pero aí era complicado. Facilitou moito a recuperación o despexe do defensor do Coruxo. Agora as revolucións tanto fora como dentro están sí, elevadas. Non, non pude facerse con ese balón Jaume Vidal. Ademais, comete falta. Falta sobre o propio Mateo Míguez, sobre o autor dos dous goles. Caso 6-7 minutos de xogo, foi capaz de conseguir eses dous goles que desequilibran o encontro. Remata o partido no Estadio do Vao, un derbi interesante o que nos ofreceron o Coruxo e mai la Unión Deportiva Somozas. Derbi con alternativas, cos goles que chegaron na segunda metade. Decidiu Mateo, decidiu con esta xogada no minuto 18, habilitou no aí Camochu e a definición perfecta vaselina do xogador redondelán que levaba tan só 4 minutos sobre o terreo de xogo. E 4 minutos despois dese gol, chegaba o segundo, toca coa testa levemente Josu Villar e Mateo facía o 2-0. Despois, 3 minutos, tan só despois dese 2-0, chegou o 2-1 con ese penalti transformado por Arcaiz, insuficiente para os Somozas para conseguir algo positivo nesta cita. Rematou o partido no Estadio do Vao, gañou Coruxo 2-1, derrotou os Somozas.